O PSOE de Rianxo volve a instar ao Executivo a poñer en marcha o Plan Madruga no CEP Brea Segade para favorecer a conciliación das familias que a día de hoxe non dispoñen deste servizo para deixar os nenos no centro educativo antes do inicio do horario lectivo. Demandan os socialistas criterios máis flexibles para a posta en marcha do plan, como que se eliminen as ratios mínimas neste primeiro ano. Xa está implantado, xa se fixo a licitación, en breve dará comenzo, pero que a casuística que de que o Colexio Brea Segade pois queda excluído deste plan Madruga, e o que vai a supoñer é que no vindeiro ano, en caso de que haxa dudas na matriculación das familias, pois evidentemente as familias van a optar por colexios onde haxa ese tipo de servicios, e iso vai en detrimento dun colexio simplemente por a vontade dun alcalde non querer implantalo, porque eles mesmos foron os que limitaron ese número mínimo a 5 rapaces. Non é entendible que un concello que queira apostar por un servicio de Plan Madruga no primeiro ano de implantación pois se poña unha limitación, cando ademais era unha das demandas das AMPAs, de facelo aberto, ver como evolucionaba o servicio. Piden tamén facilidades para a inscripción no servizo, como posibilidade de asistir días soltos e non o mes completo, así como a flexibilización dos pagos, establecendo treitos horarios adaptados ás necesidades das familias. O funcionamento das familias é moi dispar, e o que se buscaba un poquinho con este plan Concilia era atender ás necesidades das familias de Rianxo. É dicir, este funcionamento vai afectar tanto ao Colexio Castelao como ao Colexio Ana María Díaz das Ados como ao Brea Segade en caso de que se implante. O servicio ten que ser un servicio flexible, non podemos poñer que simplemente as entradas teñen que ser de 7:30 a 9:30, e o pago ademais sea un pago único independentemente do tipo de servicio que estás usando, e non lle permites ás familias facer un uso selectivo dos días en base ás necesidades que tes no teu dereito de conciliación. E iso que lle reclamamos, é dicir, que sea flexible, que lle permita ás familias e que se axusten os pagos ao servicio que se fai, e que teñan, que analicen un poquinho en torno do familiar, que teñan en conta as opinións das AMPAs e que realmente aposten por un servicio, e que non nos dean a disculpa de que este servicio se vai a implantar con esas melloras o ano que ven.